Estas imaxes integran a nova mostra inaugurada esta tarde na Casa da Cultura de Chantada. Mais alá dunha ollada, integra unha escolma de fotografías que reflecten distintas olladas alrededor das enfermidades reumatolóxicas. A iniciativa parte da Liga Reumatolóxica Galega co fin de transmitir aspectos como a dor, as limitacións, as capacidades, a convivencia con estas patoloxías e lograr sensibilizar enfermos e a sociedade en xeral. Arredor destas doenzas falará semaña xoves nunha charla que terá lugar a partir das 6 de media da tarde no telecentro de Chantada. Abera unha conferencia pola unha reumatóloga, doutora Amigo, unha terapeuta ocupacional, Eh, Lucía eh, Fernández e un paciente, unha persoa que vai a contar en eh, voz propia un pouco a súa experiencia desde que ten o diagnóstico como é a súa vida realmente está proxectado para que se unha mesa redonda onde a xente que teña dúbidas pregunte e darlle respostas e darlle solucións e darlle sobre todo moito optimismo porque bueno, unha enfermedade que inda que bueno, atemos hai que darlle para diante e hai máis alá máis alá dunha llada Na tarde de hoxe, as autoridades locais e veciños a contemplar unha visita guiada por estas instantáneas. No Vindeiro Telenovas ofreceremos de máis detalles estas obras e entrevistas arredor desta chamativa e singular acción artística e pola saúde que estará durante todo o mes na Casa da Cultura de Chantada.